sempre soubemos que queríamos que a nosa acción de goberno supusera construir unha provincia onde a xente poida desfrutar de calidade de vida. Fixemos un grande esforzo para ir avanzando, dedicando máis recursos propios que nunca a este fin. O Plan Concello, sea o Plan Estrela, 252 millóns de euros repartidos con criterios xustos, que ten permitido a realización de 2.300 obras e a creación de máis de 6.000 empregos. Somos un goberno conformado por dous grupos políticos, o BNG e o PSDG, que traballamos xuntos, unidos, e que a xente valora moito, porque unha obriga aparcar as posibles diferencias que son lexítimas e traballar polo benestar da xente. Nos entramos no goberno con unha idea, con moitas ideas, pero sobre todo de mirar cara ao futuro e non gastar as enerxías en facer revanchas, desfacer o feito que podía estar ben, nin cousa dese tipo, senón mirar cara ao futuro, tirar cara ao futuro e gastar todas as enerxías que nunca son suficientes para sacar adiante unha institución como pode ser esta diputación en construir futuro.